Vale, Diego, no descanso, estate por aquí a mano. Quería entrevistar a alguna de las rapazas do B, pero pasa a final, se non hai ninguna entrevista. Vale, tú, Chaves. Non teño cambio. Bo día, desde Waterford, Irlanda. Son as 12:43 en Waterford, a 1:43 en Santiago de Compostela, a capital de Galiza. Estamos aquí preparados para retransmitir a final da categoría SEAL, da final SEAL da categoría absoluta femenina, que vai enfrontar a nosa selección A femenina contra Canadá. Non facemos máis que xogar hoxe contra equipas canadienses. Como vedes, selección, Canadá está aquí representada con moitas seleccións. De feito, hai unha selección que representa a todo o estado de Canadá, temos outra que representa a rexión do Quebec. Teñen equipos en case todas as categorías. Non me diste do cargador que deixaste. A Copa SEAL disputana os equipos de cada categoría que non conseguiron clasificarse para a Copa Absoluta. Temos unha fase de grupos, os mellores pasan a xogar pola Copa Absoluta, pola competición en sí, e os que non se clasifican pasan a xogar unha segunda competición que se chama Copa SEAL. Isto é moi habitual no gaélico, acostuma a pasar na maioría de competicións. É algo que a verdade está moi ben montado, porque se te eliminan na primeira fase, primeiro tes a oportunidade de xogar máis partidos, non tens que irte a casa e podes competir igualmente por un trofeo. Galicia non se clasificou por moi pouco. Temos aí a Arnosar facendo o berro inicial. Volvo a ter comigo a David Chaves. Temos aquí novamente a David Chaves a cámara. Como vos estaba dicindo, Galiza non se clasificou para loitar polo título absoluto por moi pouco. Faltoulles simplemente un tanto. No último partido empataron a 9. De telo gañado terían clasificado para as eliminatorias polo título absoluto. Faltounos ese tanto e quedámonos fora. A verdade que tiveron un grupo moi duro. Toda a xente coa que falamos aquí en Waterford que coñece a realidade do gaélico un pouco así a nivel mundo, dixeron que era o grupo máis forte con moita diferenza. Había dous grupos, a Galiza tocou o máis forte, e para que vos fagades unha idea do nivel que había, Galiza, que quedou fora, gañoulle a primeira clasificada do grupo, que foi Francia. Temos a ambas equipas de branco, polo tanto, Galiza que hoxe vai xogar de visitante, tocalle poñer petos. Había algunha xogadora nosa que levaba só petos en a camisola de baixo, e o árbitro lles está pedindo que teñen que poñerse a camisola por debaixo do peto. A verdade que ca calor que fai, un pouco handicap, ten que levar dúas prendas encima. Por sorte, os petos son finiños. Temos un cambio na duración das partes, nas finais. Durante todo o torneo cada parte durou 12 minutos, agora a final son 15 e 5 minutos de descanso. Gaña o salto a selección galega, balón para Antonella, xogadora de Turonia, buscando en longo a Nerce, pase moi arriscado, intercepta a xogadora canadiense. Pola selección galega temos en portería Silvia de Turonia, primeira liña para Vicky de Auriense e Vane de Fillas, por diante delas Antonella de Turonia, Loreto de Grovias, Sara de Fillas, Eva de Fillas, Tam de Estrada Vermella, Nerce de Estrada Vermella e Leti de Fillas de Brogan. Nerce está no banco.
Good defending. Xa, tan, Corona. e acabo de armarme un lío. Está tan no terreo de xogo, e Nerce está no banco. Marca fora, Okay, tanto that's árbitro good. That's good. That's good. como... Girls, just remember, o Taylor Ampere. has that job, so other people need to get across. Se escoitades aquí un paisano berrejar en inglés, teño aquí o adestrador canadiense, o meu carón dando instruccións. Salta Emma, vale, non mirar a Emma, está Emma tamén no torreo de xogo. Repito a alineación porque creo que me perdí un pouco. Silvia de Turonia na portería, Vicky da Ouriense e Vane de Fillas en defensa. E logo temos a Loreto de Grovias, Antonella de Turonia, Eva de Fillas, Emma de Estrela, Tam de Estrela e Leti de Fillas. Curiosidade, temos agora mesmo no terreo de xogo a nai e filla, Silvia e a nai de Antonella, ambas xogadoras de Turonia. Mal golpeo da xogadora canadiense, recupera Loreto, Loreto avanzando co balón, Loreto en longo, buscando a Leti, moi boa lectura da defensa canadiense, colleu a Leti mal posicionada Control. e recupera a selección canadiense. Go, Alicia. Ataque da selección canadiense, busco golpeo. Vale, fora. Estaba marcando o árbitro dentro, marcaron os Ampers fora. Polo tanto, bueno, o árbitro corrixiu, seguiu o criterio dos Ampers, polo tanto, fora. Continuamos co resultado a lentes. Galiza 0, Canadá 0. Lentes ou óculos, como prefirades. Avanza Emma, Emma co balón golpea, e balón para a xogadora, a porteira canadiense. Parece que se mancou no golpeo Emma, está volvendo coxeando un pouquiño. Cae a xogadora canadiense, o árbitro pita nada e choque agora entre a xogadora canadiense e unha das nosas. E entendo que falta a favor de Canadá por meter o pé a xogadora galega. Falta a favor de Canadá, golpea número 5. E punto, primeiro punto para o combinado canadiense. Galiza 0, Canadá 1. Silvia buscando saque, moi ben a presión de Canadá, buscando medio a Iria, sae o balón rebotado, e cae en Antonella, moi atenta Antonella, agarrón da xogadora canadiense, marca ventaxa o árbitro, moi ben aplicada a ventaxa. Parede con Loreto, balón para Anto de novo. Teño aquí tamén a unha rapaza de Canadá retransmitindo o partido, pero non teñen comentarista, ainda que o tivesen, non iba a facelo tan ben como a nós. Marie, get the pass. Aquí o tándem definitivo de comentaristas do gaélico galego, Daniel Portela Macua e David Chaves. Como estás vendo esta final, Chaves? Bueno, como se suele decir, que cando hai pouca puntuación é que están xogando ben as dúas, con poucos erros. Abriuse ora o marcador aínda fai nada. Pode haber ora punto para Galicia. Volvemos ao empate. Así que, pois, unha final que pinta que vai ser moi igualada, disfrutable, e, bueno, que Galicia vai ganar. Confiamos nas nosas xogadoras. Disculpade se non lle dou moito o micro a Chaves, pero ele está ca cámara. Temos aquí só un micro. É un pouco difícil a nivel logístico falar os dous ao mesmo tempo. Bueno, obviamente ao mesmo tempo non vamos falar, senón non se nos entendería, pero que máis ou menos teñamos a mesma cuota de comentarios. Temos aquí as nosas costas o resto de xogadores e xogadoras das nosas seleccións. Balón ao longueiro, entra dentro,
Novo punto para Canadá, volven a adiantarse no marcador. Galiza 1, Canadá 2. Boa combinación entre Loreto e Nerce. Hubo dous cambios na selección galega, entraron Iria e Nerce. Balón en longo para Leti. Vamos Leti, que chegas. Moi ben Leti, chega, agáchase para coller o balón. Avanza, bote, ten que facer un solo. E pasos que lle pita o árbitro a Leti. Tiña que ter soltado. You can't lose runners, okay? Down the pitch, down the pitch, down the pitch. Está pedindo aquí o adestrador canadiense a xogadora número 7 que avance. Chega Loreto, moi ben Loreto interceptado, moi atenta para anticiparse a xogadora canadiense. Avanza Loreto co balón. Iria, balón para Iria. Iria, move para Loreto. Loreto por baixo para Eva. Tira Eva e gol da selección galega. Moi boa xogada entre as nosas xogadoras, entre Loreto, Iria e Eva, e finalizamos xogada co noso primeiro gol. Adiántase a selección galega no marcador por primeira vez. Selección galega 4, selección canadiense 2. Balón en longo de Eva, conexión Fillas, recibindo Leti na descarga. Pita o árbitro, agarrón de Leti, non sei en que momento. Obviamente non podo ser obxectivo neste tipo de lances, pero non sei, o sea, eu non mirei o agarrón de Leti, sinceramente. Que alguén me corrixa aí nos comentarios se viu algo diferente. Houve algún cambio máis na selección galega, entrou Alba, da Ouriense. Estáse preparando para entrar tamén Ánxela de Estrada Vermella. Estoume fixando, hai aquí xente da organización controlando os cambios e obliganlle a cada xogadora a ter como, bueno, que sería un testigo en relevos de atletismo e como un pau. Entón, a xogadora que vai entrar ten o pau na man e ten que darllo a xogadora que sai xusto sobre a liña de cal. O sea, non se poden adiantar, de feito, están estas mulleres aquí da organización controlando que os cambios se fan correctamente pola liña central e sen que ninguén se adiante e entre antes de que saia unha compañeira. A ver se teño oportunidade de ensinarvos un pauciño destes. Vai salir, tenga la outro. Podemos decir que o pau que teñen é máis ou menos como se fose un pau de billarda deste deporte popular galego, pero máis curto, como se fora un tercio dun pau de billarda. Cambio, mira, está aí, xusto vai ser unha canadiense, está mostrando aí o pau en alto. Bueno, punto da selección galega, 5 para a selección galega. Canadá 2, estamos aquí o adestrador dame instrucción na orella. Compañeiro, eu non xogo. Gustaríame, pero non me convocaron. E tampouco podería xogar nesta competición, teria que xogar a masculino. Forte a favor de Canadá. Curioso este sistema de cambios, non, Chaves? Sí, pareceme curioso ademais que se aplique no femenino e non no masculino, porque no equipo masculino non se está aplicando. Non, porque nos partidos anteriores xa tamén o estaban facendo, polo menos nas eliminatorias, na anterior semis, e no masculino non se fixo. Entón, bueno, é curiosa si faz que, bueno, os xogadores non entren ata o medio campo para o cambio, pero bueno, nunca o vira antes, a verdad. No, eu a primeira vez que vexo tamén un sistema así. Mira que teño visto moitos deportes de equipo de balón, pero nunca miraron un sistema así para os cambios. Balón á área de Canadá, moi atenta Ánxela e falta sobre Ánxela, agarrón da xogadora canadiense. Boa saída de balón das nosas, bo saque de Silvia, buscando a Iria. Balón agora no medio para Ánxela. Aí temos a nosa xogadora máis experimentada, quinto mundial para Ánxela. Se lle escapa o balón a Leti, moi ben protegido Leti.
novamente balón para Ángela, balón por abaixo, pita o falta o árbitro, interpreta, golpeou Alba o balón co pé, interpreta que a xogadora canadiense iba a camán, polo tanto é falta de Alba. Sempre que vexades en fútbol gálico unha disputa entre unha xogadora que vai carmás e outra que vai co pé vai ser sempre falta da xogadora que vai co pé. Moi ben Silvia adiantándose aí a interceptar o balón. Este é un dos fortes de Silvia, a verdade que é unha porteira que se incorpora moi ben, é case como se fora unha defensa máis, acostuma a xogar aquí, coa selección galega non está facendo tanto, tenemos que criterio do adestrador, pero en Turonia sí que acostuma a adiantarse moito, é unha central máis, moitas veces balóns en longo que a equipa rival envía buscando as súas dianteiras, chega Silvia para interceptalos en lugar das defensas. Ángela co balón, presión canadiense, Ángela con Sara, Sara avanzando, pitanlle pasos, está ben pitado, xusto tiene que ter feito aí o bote bo solo no amago, avanzou e pitaronlle. Tamén dato para a xente que non coñecedes moito as normas do gaélico, como vedes non se pode avanzar co balón nas mans seguido, sen facer un bote un solo. Temos como máximo 4 pasos e no cuarto paso temos que facer un xesto técnico que pode ser un bote ou un solo que darlle un toque, deixala cair, darlle un toque co pé e recollela antes coa man. Solos podemos facer os que queiramos, eu podo percorrerme o campo completo facendo solos, avanzo 4 pasos, fago un solo, avanzo outros 4 pasos, outro solo, pero en cambio botes non podo facer 2 seguidos. Se quero introducir os botes, obligatoriamente teño que alternalos con solos. Perda de Silvia, enseguida balón e punto de Canadá. Terceiro punto das canadienses, Galiza 5, Canadá 3. Como vos iba dicindo, se queres botar o balón en fútbol gaélico, tedes que intercalalo cos solos. Non podes facer 2 botes seguidos. Saque de Silvia buscando a súa filla Antonella, conexión Turonia, conexión entre nai e filla, moi ben Antonella, xogadora moi nova, pero moi experimentada, leva moitos anos no gaélico, eu descubrina no europeo de Pontevedra, que xa fai uns cuantos anos, coido que foi, se 2021 ou 2022, punto de Emma. Volvemos a recuperar a ventaxa de 3 no marcador. Galiza 6, Canadá 3. Pita empurrón o árbitro da xogadora galega. Moitos berros aquí na banda. Estamos entre os dous bancos, pois hai moita intensidade. Berros dos adestradores para facerse oír. Teñen que berrar para que lles escoiten a xogadora no campo. Moitos berros tamén das xogadoras que están no banco, dando instruccións, animando as súas compañeiras. E aquí o Chávez caladiño. Recibe xogadora de Canadá, número 11, move para número 4, 4 para 11 outra vez. E bloqueo da xogadora galega, moi boa defensa, forte a favor de Canadá. Cando o balón sai por liña de fondo e envía fora a equipa que está defendendo esa portería, en fútbol gaélico sácase o que se chama un forti. Chámase forti porque en Irlanda, que xogan a 15 e en campos máis grandes do que xogamos na Galiza, pois tiran desde unha liña de 45. Chámase 45, pero digamos que o acrónimo popularmente chamámoslle Forti. Acaba a primeira parte, selección galega 6, Canadá 3. Vale, temos 5 minutiños, vou buscar aquí unha persoa para intentar facer unha entrevista. A ver a quen consigo liar. Vou ver se teño por aquí unha das capitanas da selección femenina. Selección femenina B. Vale, teño aquí a Lourdes, unha das capitanas da selección B, que nun par de oriñas vai xogar a final da segunda competición.
Lourdes, o primeiro, parabéns pola clasificación para a final. Que representa para vos? Como vos sentides pois, polo feito de alcanzar unha final nunha competición tan importante como son os World Games? Pois estamos contentísimas co traballo, levamos moitos meses adestrando para chegar aquí e, sobre todo, estamos contentas porque estamos conseguindo facer o noso xogo para o cal adestramos e levamos uns días de competición moi intensa. Estamos con 2 partidos o primeiro día, outros 2 o segundo e onde tuvemos 4 partidos. Eso para nós supón moita xestión de, bueno, ca sombra, xa sabedes que fai moito calor, entón, hidratación, tal, tuvemos baixas incluso no momento do partido. Agora, a semi que acabamos de xogar, tuvemos 2 xogadoras que tiveron que salir do campo e sempre hai un reforzo pola nosa parte e moita colaboración, entón estamos moi contentas co que estamos conseguindo como equipo, sendo solidarias e sendo compañeiras, moi contentas. Como ves a final? Como vos atopades para afrontala? Estamos perfectas, ímolo a dar todo no campo, hai dolor, hai un pouco de nervios, hai de todo, pero sabemos que podemos facelo, chegamos ata aquí, só perdemos un partido, perdemos contra este equipo que imos a xogar a final de 3 puntos, sabemos que podemos ganarlle porque tamén lle ganamos en grupo e imos con todo, imos con todo. Como estades levando o aspecto da fatiga, tanto mental como corporal, o tema da calor, que está sendo moi intensa aquí, moita carga de partidos e de ser na vosa categoría a equipa que máis partidos xogue, xunto cas outras finalistas. Iso, en xeral, como levades e como é a xestión dunha competición tan exixente? Iso, o primeiro día pensamos que igual non era para tanto, que iba a haber así días como hoxe con un pouco máis de nubes, tal, e a sensación de calor non era tanta porque había esa brisa fresca, non? Entón, xogamos normal, hidratámonos normal. A partir do segundo día xa vimos que tiñamos que buscar sombras, sobre todo, hidratarnos, mollarnos certas partes do corpo, daban baixadas de tensión, daban, pois iso, momentos de deshidratación e as súas consecuencias, e nada, indo a ambulancia si necesitábamos para estar ben, pero, sobre todo, cuidándonos unhas ás outras, refrescándonos antes, durante e despois dos partidos e sendo moi conscientes de que tiñamos que comer ben, meternos no partido antes e falar todas xuntas e estar metidas e concentradas tamén con iso, non? Con coidarnos, o sea que moi solidarias e colaborando unhas cas outras sempre. Perfecto, pois moitas grazas, Lourdes, e moita sorte para a final, estamos todo o mundo con vos. Perfecto, moitas gracias e os que nos ven tamén. Graciñas, Lourdes. Vale, preparámonos xa para o inicio da segunda parte. Está aquí Chaves enfocando o Banco Galego, está aquí Pablo da Silva dando instruccións ás nosas xogadoras, refrescándose todas, botando auga por riba da cachola. Ainda, como decía Lourdes, hai así algunha nube, pero as nubes son moi cativas e a calor é moi intensa, está mallando moito o sol. Bueno, aí vai o berro, vou a chegar o micro, vai o berro das nosas. Vamos, Lucas. Vamos, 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 15 minutos. Vamos bien. Si nos toca una, nos tocan a todas. 1, 2, 3, Galicia. Vamos, aló. Vamos, hostia. Vai dar comezo a segunda parte. Chaves, ven aquí o meu carón. Volvemos a ubicarnos na nosa posición de xornalistas. Prepárase aí o salto inicial. Van saltar pola selección galega Antonela e Nerce. Saen de inicio pola nosa selección. En portería Silvia, Vicky e Vane en defensa, Loreto, Nerce, Antonela, Enma, Eva e Leti. Yes, Shiv. That's it, Shiv. Who's the show for Shiv? Balón en longo, moi boa descarga da xogadora canadiense. Parede ca número 5, lanza número 5 e intercepta Vane. ¡Bumba! Menuda viaxe se acaba de levar a xogadora canadiense. Xogada a marca da casa de Vane, unha das mellores defensas da nosa liga, unha defensa que vai moi forte, moi intensa. Sen lugar a dúbidas, pois é unha das xogadoras que mellor defenden da liga e tamén unha das máis experimentadas, que máis anos leva
xogando fútbol gaélico, e acabades de ver pois a intensidade que lle aplica en defensa nesta xogada que tumbou completamente a xogadora canadiense. You boys, Chevy, just stay back. You stay as the defender. Aaron, go into midfield. Está facendo aquí uns cambios tácticos e de posición o adestrador canadiense. Agarrado que non te valan pa nada, compañeiro. Circulación de Galiza en defensa. Vani con Vicky. Vicky buscando a Antonella. Chegas a Antonella. Moi ben. Agáchase. Balón en longo buscando a Leti. Leva ventaxa a defensa. E o balón sae. Balón para a selección galega. Saque buscando a Loreto. Parede de Loreto con Leti. E pita carga de Leti en ataque. You okay, Alicia? Just leave it a minute. You will be getting for an attack. Moi boa recuperación de Antonella, anticipándose. Moi intensa a defensa, referee, falta, marca ventaxa. Antonella para Eva, sigue a ventaxa en curso, tiro de Eva, parece que vai dentro, e punto. Moi ben aplicada a ventaxa por parte do árbitro, deixando finalizar xogada, e punto para as nosas. Selección galega 7, selección canadiense 3. Avanza Canadá por banda, balón en longo. Non consigue recibir a número 11. E chega Silvia para recuperar o balón. Silvia, cambio de orientación, buscando Emma, Emma arriba. Moi ben Emma, gañando esa bola. Aí vai Emma, a carreira, xogadora moi rápida, con moita potencia. Aí vedes, balón buscando a Sara, sai a porteira. Arbi. Pita falta a favor de Canadá, pero a porteira puxo a armar na cara a Sara antes de tocar o balón, árbitro. Témolo grabado, Arbi, non me fastidies. Agora que me estou equivocando, pero bueno. Balón para Leti. Balón para Eva, golpea Eva, e dentro. Novo punto para a selección galega. Selección galega 8, Canadá 3. Teño aquí o meu carón a Noé da Ouriense, que está participando co combinado de Iberia. Que tal estás vendo as túas compañeiras de liga, Noé, e de equipo? Moi fortes, están moi fortes. Eu creo que este partido vano conseguir elas. Pero bueno, a ver como termina. Igual nos estamos avientando, pero están xogando moi ben ahora mismo. Plena confianza nas nosas xogadoras. Balón que intercepta Vicky. Vicky con Sara. Calma, rapazas, non temos presa, que nos vayan a buscar as canadienses. Aí, pases de seguridade, pouco a pouco, moi boa triangulación entre Loreto e Sara. Sara buscando a Leti, sai a porteira e anticipas a porteira. Moi boa anticipación da porteira canadiense. E, bueno, paran o seu avance as nosas xogadoras. Pitou falta o árbitro, agarrón de Loreto sobre a número 6 de Canadá. Destacar o esforzo que están facendo as nosas. Están desfondándose no terreno de xogo, vedes que están facendo un partido moi intenso. E ted en conta que levan este o cuarto día de competición, con mínimo 2 partidos por día. E hoxe é o segundo partido que xogan. Xogaron a semifinal, 12 minutos cada parte, e agora un partido de media hora en total, 15 minutos parte. Golpeo de Antonella en longo, buscando a Nerce. Balón, coido que saque banda a favor nosa. Sí, saque banda a favor da selección galega. Continúa facendo cambios o seleccionador canadiense, de momento non lle están xurdindo efecto. Avanza Iria co balón. Iria vese pechada, moi ben. Na axuda Antonella. Antonella avanzando. Se escurre o balón.
pase por abaixo e recupera a xogadora canadiense, mete o balón Emma, falta de Emma clara, saca rápido Canadá e chega Loreto a anticiparse, moi ben Lore. Saúdos para a xente da Guarda, Loreto, xogadora de Grovias, veciña da Guarda, punto para a selección galega, moi ben Leti, lanzando por arriba. Este xesto que acaba de facer agora Leti para anotar, fixo a técnica do pase camán, así só podemos anotar a tanto, se tiramos a gol así e o balón entra, sería falta técnica e balón para outro equipo. Camán abaixo, a 3 puntos, só podemos anotar se palmeamos un pase dunha compañeira, un balón por arriba, que non chego a agarrar Carmáns, que non controlo, palmeo e pa dentro. Play away. Recuperación de Vane en defensa. Ten o balón Iria. Iria con Loreto. Loreto para Anto. Moi ben. Movida o balón por nós. Non sei se nos acaba de decir que botarnos para atrás aquí o seleccionador canadiense, non falou con nos Chaves. Ni me enterei, estaba fijando na xogada, pero bueno, ten 2 traballos, nós estamos aquí grabando, así que, bueno, que vaya facendo os cambios que por ahora non están surtindo efecto. Está Galicia coméndose os canadienses. Parece borrapaz o adestrador de Canadá, Se nos atopamos logo a noite, invitamos unha pinta. Volve a anticiparse Silvia. Feito a labor de Silvia que vos comentaba, sendo case unha terceira central. Neste caso estaba Vicky, que a marca da dianteira canadiense, case na portería, e saiu Silvia para cortar ese balón. E agora mesmo Silvia atópase máis ou menos a mesma altura que Vicky e a dianteira canadiense. Falta a favor de Canadá. Balón en longo, que se vai ir fora directamente. Así todas, Canadá, bótase a Armáns a cabeza e golpea no chan de frustración a xogadora canadiense. Pide o árbitro que nos deamos presa no saque. Balón ao centro de Vicky, hai que ter cuidado con ese balón ao centro. De saque banda, pases prohibidos. Tira Canadá e paradón de Silvia. Que man acaba de sacar agora. E pita falta o árbitro. Era falta, deu a ventaxa, como o disparo non acaba nin en punto nin en gol. Ten que sacarse a falta. Golpea número 13 de Canadá, dentro, punto. Cuarto punto para Canadá. Se non me fallan as contas, Galiza 9, Canadá 4. Saque de pizarra das nosas. E recibe Vane. Vane con Vicky. Vicky cara Tam. Tam buscando en longo a Leti. Moi boa descarga de Leti. Vindo a recibir, das a volta. Balón para Iria. Iria aí o espazo. Tira Iria. E fora. Saque rápido na porteira canadiense. Intentaba chegar tan a marca, pero estaba moi lonxe dela. Líase un pouco a número 13 de Canadá. Nótase a fatiga xa. Cuanto máis cansadas estamos, peores decisións tomamos no terreo de xogo. E a fatiga tras 4 días de competición é moi grande. Falta de Vicky, o golpear a xogadora canadiense co brazo, ou intentar roubar. Cambio na selección galega. Saiu Tam, entra Sara. Máis cambios en Canadá. Está dando instruccións tácticas ao adestrador. Está probando cousas porque queda pouco tempo e a distancia no marcador é importante. Dorsal 14. Hai que ir ao Ferreiro, compañeira. Non teño ningún Ferreiro para recomendarte en Canadá, pero se algún día ves polo Baixo Miño, douto contacto de algún.
Continúa a diferenza de 5 arriba para a nosa selección, se non me fallan as contas. Deben de quedar aproximadamente 4 ou 5 minutos. Let's walk, let's walk. Temos a ventaxa. Let's walk. On, one last Estamos... push, girl. Oh, pita pasos o árbitro. Urgency. Pero vamos Sara, choque en alto. Vamos a ver que interpreta o colexiado. Choque moi forte entre as dúas. A primeira xogadora en tocar o balón é Sara, así que debería ser o falta a favor nosa, o bote neutral. Sara levántase como se nada. É unha xogadora moi forte, Sara, moi potente. E acaba de barrer a xogadora de Canadá. Sara está como se non chocara contra nada. A xogadora canadiense acaba de ser atropellada por un convoio, por un tren, por un carro de bois, non sabemos o que lle pasou por riba. Hot water, you want it? Hot water. Agardamos que se recupere ben a xogadora canadiense, que non sexa nada. Está sendo un choque moi intenso, ambos equipos queren gañar. Quedan 5 minutos, 4 e medio. Está informando o árbitro que quedan 5 minutos. Párase o cronómetro, hidratándose o árbitro. Árbitro falando aí con Pablo da Silva, corroborando que quedan 5 minutos. Aí volve o árbitro. Camisola curiosa, Chaves? Ten así un áurea un pouco retro, non está chula? Sí, parece de árbitros antiguos, pero, bueno, tamén xustamente hoxe confundible ca camiseta das dúas porteiras, que van ambas de verde, se hai algunha incorporación peligrosa de Silvia ou da porteira canadiense, igual os confundimos, Taylor, you just... Se reincorpora a porteira canadiense, nos encantados que ya pasen o árbitro. Reanúdase cun bote neutral. Balón en longo, la xogadora canadiense, e recupera Loreto, casi intercepta canadiense, pero refaise moi ben Loreto. Balón para Nerce, Nerce buscando por baixo. Se pita, referee. Gabby, move! Gabby, move! Stand, lads. No, falta a favor da selección galega. Coido está sinalando. Vale, Coido que pitou. Estaba unha xogadora galega facendo a mau de ir coas mans e a xogadora de Canadá meteu o pé. Balón en longo buscando a Leti. Líbrase da súa marca Leti, pero refaise moi ben a defensa de Canadá. E acaba de levar un golpe Leti. Parece que apañou na cara. A ver se se recupera. Está como nova. Nin mira po banco. Busca posición de dianteira. Ponse Canadá para sacar. Ven a recibir a número 9. Número 9 circulando para número 6. Balón para número 5. Recolle por arriba. Avanza número 5. Moi ben pechado por Nerce. Parece que hai falta, dá a lei da ventaxa. Serían pasos da xogadora canadiense, polo tanto, inhabilítase a ventaxa e prioriza a falta o colexiado. Se non a vantaxa, pois fallamos o tiro ou alguén comete unha falta técnica, por exemplo, pasos ou dobre bote, sempre prevalece a falta previa. Golpea número 5 de Canadá, e dentro. Galiza 9, Canadá 5. Novo saque de porta de Pizarra da nosa selección. Recibe Antonella. Balón en longo de Antonella, buscando a Eva. Cuidado co bote. Moi ben Eva. Calma. Balón en longo buscando a Leti. Leti anticípase. Balón que... É verdad, sí. Leti avanzando. Leti ten atrás a Eva. Eva arriba, palmea buscando a Nerce.
pero intercepta a defensa canadiense. Balón a número 13, busca arriba. Foi o balón fora, pero había unha falta previa. Pitou a falta o árbitro. Avanzando Canadá co balón, abre a banda esquerda, boa recepción da xogadora canadiense, avanza, case lle escurre o balón, pero refaise ben. Están tapando o referee, tiro, balón ás mans de Silvia, moi ben colocada Silvia, zapatea pa diante, non hai ninguén aquí. Estamos eu aquí e Chaves sobre a liña, e o adestrador canadiense xa meténdose no campo, por diante da nosa cámara tamén, vivindo con moita intensidade o partido do adestrador canadiense. Nova falta a favor de Canadá. Give the ball to Chevy. Give the ball to Chevy. Right, now let's go. Let's go. Let's go. We've time. Queda moi pouco, queda moi pouco. Está pedindo calma o adestrador canadiense, dicindo as xogadas que teñen tempo, que tomen a decisión correcta. Tira número 5, pois, mister, esa non foi decisión correcta. Hai empurrón sobre Silvia, o árbitro interpreta que non hai nada, e Antonella zapatea, vaise fora. Notas a fatiga, está agora Canadá presionando de xeito intenso. Segundo balón seguido que rifamos. Tira 5, moi bo bloqueo de Emma. E pita nova falta a favor de Canadá. Vaya gol. Está dicindo aquí o adestrador Canadá que tire para gañar, que busque os 3 puntos, pero creo que non lle valería para gañar. Creo que mínimo levamos 3 puntos de ventaxa. Balón en longo, gaña, anticipase Emma, moi ben Emma, avanza, Porteira, última xogadora. As da Copa Xil, da competición absoluta femenina. Parabéns, rapazas, gran traballo, moi merecido, estamos moi orgullosas de todas vos. Efusividade nas nosas, moita alegría, recompensa, unha moi boa competición. Temos aquí a Alberto de Salitre e a Iago Couso sacando fotos tamén. Temos aquí o adestrador canadiense parabendizando as nosas xogadoras. Bueno, vou deixar un poquinho de son ambiente, a ver se captamos a alegría, a celebración. O referee tamén parabendizando as xogadoras. Hola. Moita alegría nas nosas. Moi bo torneo. Fatiga e alegría por partes iguais. Fraternidade e irmandade, como de costume, rematar o partido, moi deportivas, que non deportivistas, as xogadoras de Canadá, parabenizando as nosas xogadoras. O mellor, hai aquí algunha fan do Deportivo que era seguidora de Almiña. Vai tú saber, Chaves. Chaves ríese, pero logo facemos sondaxe. Bueno, aquí temos as nosas, foto de Alberto e de Couso, celebración, fora petos, que se miren as nosas cores, que se mire aí a nosa bandeira no peito, esa franxa azul celeste. Vai, vai, Chaves, Chaves, pasillo, Chaves, que estás moi lonxe. É difícil facer todo o seguimento con a cámara e tedes ambas seleccións masculinas e a B femenina facéndolle o corredor, o pasillo a todos nós. Vai, mini pasillo a Chaves e corta